Conversas de Aloveira. Muy boas, bienvenidas, bienvenidos, benvides a una nueva conversa de Aloveira en estas semanas que están siendo muy intensas porque uno no sabe decir que no. Entonces, pues, eh, flasheámonos así, dámonos con flasheo las costas eh, y veo que hay. Hoy tenemos con nos. a unha profe de galego asesora culinaria lingüística nomeada pola voz de Galicia e eh, experta en neoloxismos, iso digo eu eh, temos a Noemí García a profe, eu diríache e este é un afago que che fago porque a min, en serio, que cada vez que vexo as cousas que faz ti que fai a profa ou que fai Nair García eh, penso en que sodes profes ou mestras que, que un lle gustaría ter tido Cuando era cuando era crianza. Entonces, eh, parabéns por lobo trabajo. Bienvenida a lo ir a tu Muchas gracias por me invitar, Fran, y muchísimas gracias por por ese lago inmenso. Vamos eh, a comenzar como siempre. Si ya sabes de qué va esto porque alguna te has visto. Chicharos. Eh, a gran a gran duda de, de cada de cada conversa. ¿Saben chicos chicharos? Eh, a ver, esta é unha pregunta é complexa porque todas as miñas seguidoras de Media Laranxa saben que o meu super de confianza é a horta de meu pai. Entón, se gustan os chicharos de meu pai, encantanme. Mas tamén é certo que fora eh, da tempada esa, no, na miña casa non entran herbellos, a verdade. No. Chamadeslle herbellos no, met... na, en Lugo? En Lugo non sei se herbellos, mas na zona da montaña de Lugo, zona das Fonsagradas, son herbellos. Sí, son herbellos. Eh, dixérame Herbe. o Gabri Fuente, o, Gravi, o Gabri Fuente, sempre, sempre o digo neste momento, que na, na zona de onde era el, en, bueno, preto de Redondela, eh, eran herbillas, chamaballe a súa aboa. Erbillas. Herbillas. Herbillas. Tamén se chama herbellas, nalgúnas sí, zonas. Sí, herbellas, herbillas, herbellos, Eu penso, eh, convídote, non sei se coñeces, eu coido que sí, que coñeces a chave.gal. si sí. Vale, pois pues, eh, de tú seguro, de tú. seguro que en plantas e todo isto ten que estar, se si buscas polo nome latinexo este, ten que aparecer todas as voces que, aparece, que ten en Galicia, sí. seguro. Eh, Tamén. Mm. Miravillas en Vigo, dime Fedello aí. Eh, Miravillas en Vigo, moi boas Fedello, gracias por pasarte, tío. Scooby-Doo, también, muchas gracias por, a todos por estar por aquí. Eh, gracias a, perdona, Noemí, eh, gracias no. a Iota Laguroz, vaya nomes, eh, Ana, Ana, justo de, y SL93I, que es, ya. Y voy a beber agua, que me dice de yo que bebo agua. Entonces, eh, vamos a ver, ¿pueden comprobar? nesta documentación pequena que fago cando, cando preparo un poquinho estas conversas que xa che digo, son conversas eh? non son nin, nin interrogatorios nin entrevistas, isto son conversas ti, cando vexas parasme, preguntas algo a min eh, vin que padeces do mesmo mal que padezo eu, que é marearte lendo nos coches coches, eh, buses, pasache nos trens Eh, non foi non foi moitas veces en tren, a verdade, mais eu se miro o móvil para, por exemplo, responder un WhatsApp, os cinco minutos estou mareada, pero dúrame toda a viaxe. Despois o mellor estou na cabeza todo o día, sí. sí. Eu cando vou como... no bus pues, non podo mirar o móvil, por exemplo. Ou no coche tampouco. Eh, Porén, probate... se vou conducindo, nunca me mareo. Mas como a de pasaxeira, sí. Pero digo, probache a, a fixe, fixe a proba para tentar acostumar a, o corpo a iso? Sí, e intento, pero é inca son incapaz, non podo. É que eu descubrime, eu descubríme, non sei por que pasou, pero nunha viaxe das que fixen a Madrid, a a Nosa, eh, en Alsa, eu no bus non podo ler. No no tren si sí que podo, mais no lu, no bus non podo. No bus e no coche non podo. Eh, ni, pero nin o móvil moito tempo, eh? é dicir, o móvil un pouquiño máis cos libros, pero si como lea, sei que vai tardar pouco tal. E nun viaxe de alza, fun puxen o aire, o, o condutor era dos que poñía o aire fresco, porque tamén tocan condutores no alza que che poñen o, o, o aire como se si fixera menos 58 grados fora, entón vas abafado todo o viaxe, claro, ti vas abrigado de fora, quitas a roupa, entras po bus e inda así tes calor. Eso, eso tamén axuda o mareo, ollo. Pero este levaba o aire fresco, puxen o aire pa a cara, E eu sí que é certo que cunha leve referencia polo, polo rabo do ollo e, e aire fresco na cara, fun controlando e, e puiden ler moito tempo da viaxe, sabes? E non me pasou... Un... Ah, pois, no. a, pois eu non... Eh, so, o que é só ler unha mensaxe, eu mareo me e intento... Sabes mesmo. que iso vai ligado a, ao humor dos ouvidos? O líquido que temos dentro do ouvido interno? Din que canto máis te pois mareas, entambi canto máis te mareas, mellor oído tes. Mellor escoitas. Pois pues non o sei, eh. É, no, conmigo des... non se cumple, porque, por exemplo, eh, dando aulas, por exemplo, se hai moito barullo, eh, pode ser sí, unha sí, persoa un metro pero... que non escoita nada. Mais. Pero non, non estou falando de que discirnas, de que de que fagas eh, separación de, de ruidos, senón que escoitas ben. Se che molesta ese ruido de barullo nas aulas, tal, é que escoitas ben. Ben. O, pues, o rollo de que escoitaras ser. máis sería, sería que poderes estar nun bar a berros todo o mundo e ti ali tan tranquila tomando algo sin decir, sin facer así de vez en cando. Claro. Sabes? Entón é, é iso. <laughs> bueno, é, ata onde sei eu, eh? Que tampouco son <laughs> letrado na, na historia. Temos a Eva Patiño por aquí. Moi boa, Eva. Eh, o moito barullo é peor para quen escoita ben, dinos. Pero moito barullo é peor sí. para quen escoita ben. Claro, o que te estaba dicindo. Sí. Eh, imos ver. Como chega, como chegas, como chega a Noemí nena a namorar da lingua galega, porque ten que ser amor pola lingua galega O que ti, o que ti chegas a facer en moitas ocasións. Pois se te digo a verdade, eh creo que foi os profes de galego que tiven. Ben, tamén a situación na miña casa eh axudou. Mas eu tive un profesor que foi Xosé Manuel González e eh, que me deu en terceiro e cuarto da ESO. Eh, era super difícil aprobar a súa materia, mas a mí me encantaba. Me, eh, creo que empezou aí e dime conta que o meu nivel de galego tampouco era tan tampou. bom. Entón, deciden apuntarme con 15 anos á Escola de Idiomas para aprender a falar galego normativo. E a profe da Escola de Idiomas foi como un dos meus maiores referentes que tiven eh, deu a coñecer que existía música en galego guai, que había un montón de cousas que descoñecía e aí foi como que se abriu un, un mundo e decidí, gustoume tanto que decidí tirar por aí. Segue sendo docente esa, esa profe? Pois non o sei porque non me lembro do seu nome sei que, o sea, recordo perfectamente a, a súa cara mas non me si o nome, entón non consigo buscala. Ah, Mas encantaríame... Non volviche, eh, non volviche eh, que... por ali. Non, porque ela solo estaba aquel ano. Porque pasa allí con que non temos a praza aprobada, entón cada sí, sí, ano sí, estamos sí. nun, sitio diferente. Ah, vale, tamén hai concurso de prazas públicas na, na Escola Oficial de Idiomas. É eh, que hai unhas listas, claro. Ah, vale, vale, vale. non sabía, non sabía. Mm. só so, é eh, que son moi moi analfabeto nesas cousas, non? Eu, <laughs> eu, <laughs> Tens que ver máis vídeos o, o, de, de Pablo. Oh, claro, pero que... <laughs> eu non lles vexo chicha os, os vídeos de Pablo, jo, Pablo mola me moito que, que me siga e tal e algún vexo eh? pero, pero claro, a mí non me, non me din gran cousa, eu non son mestre son doutro ministerio claro. empeza pola misma letra que docencia, pero é diferente pero é diferente, <ríe> <así>. <ríe> eh, digo, eh, por que por que di a túa aboa que, que es unha fervellas berzas porque non son capaz de parar quieta. Sempre se me corra unha idea e eh, teño que facela. E moitas veces, se non acabo o primeiro, e xa estou un outro proxecto. É como, por exemplo, empecé media laranxa na pandemia e eh, non me chegaba a bondo que empecé con galego para boomers. E eh, despois, eh, a dar cursos... No, eh, non, sei que que me me <laughs> non sei de que, me sona eso. Non sei de que me sona eso. Mas hai que somos pues, inquietos e... Eh, e necesitamos É que eu creo que cando unha cousa che, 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 che propone, o que se propoñen ou que che se chocorre, che fa ilusión, eh, pois vas adiante con ela. Eh, a mín gustame moito o que fago e eh, gustame ver que o que fago ten unha implicación que axuda a xente. Entón, supoño que tamén se pasará o mesmo, que ao final do día son moitísimas horas as que estamos detrás dun, dunha pantalla, preparando os contidos, organizando, Pois mm. mas é que ten unha recompensa. E, eh, a mín encanta moito o que fago, entón, Eh, non creo que me abra outra conta, porque coas todas que teño son suficientes. oi, dixérome que sabe. Dixerome, porque eu non, non o percibín, porque tampouco paro moito durante estes días que estou así con tanto a Lea, non paro moito en... en a ver cousas en Instagram, nin a ver cousas en ningún lado, porque non podo ver e facer. Pero dixérome uh -huh. que estaba un pouco parado de galego para boomer. Que pasou con iso? Que foi o no acabar... Que sea... uh -huh. Non estás, cambiando, apagado. o, estás cambiando a equipa, non? Estás... Exactamente, cheguei este ano, estou nun instituto novo e non podes empezar o primeiro día a que o teu alumnado e... Eh, faga neoloxismos, non podes, é un proceso. Entón, o primeiro trimestre, pois hai que desbotar moitos prexuicios que temos cara a lingua, hai que dominar un pouco a lingua, e cando ese proceso xa bate, que supoño que a principios do ano que ven, e... Eh, propoñerei esa idea e se funciona, pois, adiante. Mas es importante eh, motivar al alumnado. Entonces no puedes llegar al primer día y decir, oye, mira, hago esto, eh, tienes que coger una palabra, decirle venga, a su a categoría trabajar. gramatical y hacer una definición. No funciona así. <laughs> es un proceso <laughs> de hacer eh, que se enamoren de la lengua. <laughs> Entonces, D esto le va a temple. Digo, dices, dices, ah, venga, rapidito, eh. Yo quiero pasar, quiero 15 de cada uno. <laughs> Exactamente. Que eso, eso, eso no funciona. <laughs> no, no, no. <laughs> Eh, digo, Además, foi... das, por exemplo... Conta, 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 conta. conta ti, por exemplo, ah. unha materia eh, como galego que moitas veces eh, é difícil para eles porque é unha segunda lingua en moitos casos, unha lingua estranxeira. Entón, claro, primeiro eh, tens que mostrar que é un mundo que normalmente eles descoñecen. Eu, o primeiro día de aula, sempre levo unha canción de Berto. E cando poño revolando por ti ou calquera deles eh, flipan porque descoñecen esa asistencia. Entón, Yo normalmente engancho es por la música. E después, poco a poco, pues ven que o vale o mola, que hay cosas que no se le interese, que les gusta. Entonces, eso, ir enganchándose poco a poco, pero no puedes llegar a encher. Eso, eso no pasa. No, porque entonces, entonces avasallas. Es más, dirán, qué pesada. Sí, tienes que ir poco a poco. Exactamente. Tienes que como ir, ir poniendo a semente. dentro eh, de dos meses eh, brotará. Esos serán los osos que quieran participar. Dicían antes de que naciera EU. dicían non fuxan os ventos, non sementar sementarei. Eh, o coñece esa canción? Pois pues sí, coñece, coñece. Estábamos sentindo xa moi bello de Dios. <laughs> no, no, eh, mira unha cousa, falabas de Berto e dicías que unha mestra eh, na Escola Oficial de Idiomas vos poñía música guai e tal. Foi donde coñeciche a Berto? Na Escola de Idiomas? Ou foi máis? No, non, Berto, creo que Que Berto terá como 2 ou 3 anos, moito máis non Ten 2 ten... anos, coido que foi xusto antes da pandemia, mm. o ano antes da pandemia, 2019, unha cousa así. Chegas ao nivel de grupi de Berto. Eh, si, sí, teño camiseta e todo, o sea, oh! encántame e dárme moitísima água que que tivesen que facer este este descanso, que tamén entendo que o necesiten. Mais si, sí. e debe moitísima mágoa, non poder ir ao último concerto. Mais... digo unha cousa, cales te Moita. gustan máis de Berto, as pausadiñas? que as teñen así moi pausadas e tal, a de Revolando por ti, unha destas tal, ou eres máis das animadas, das de ah, das do momento das animadas, álgido. Sí, porque as outras son moi depres. É dicir. Sí, verdad. Sí. Mais identificaste con sí. elas, porque ao final máis ou menos teñen a miña idade e son as experiencias que les viven, que eu tamén vivo, creo que fai, sí. creo que, que fai que conectes tanto. Pero está, está ben, sonan te... moi ben. Sí. unha producción moi. Sí, fan chula. un guai. Dime, dime, teñen que? e eh, eh que teñen enganche e eh que necesitamos máis verdos pero en todos os ámbitos hm. hm. e eh, creo que é isto que lle falta ao galego eh... eu sempre no o dixo eh, de... o, hm. o galego faltan lle futbolistas que falen en galego faltan lle grandes sí. deportistas que falen en galego faltan lle grandes persoeiros eh, moi importantes que falen en galego claramente en galego, manifestamente se posicionen a favor do galego e cando todo iso pase, o galego será unha lingua grande Grande e querida. Mientras tanto, pois eh, é minorizada. Exacto. A pesar do que dixen no primeiro capítulo de Patiño en Twitch. <laughs> que non vou retomar. Que dixen, Pero no, que non me lembro. <laughs> no, dixera que, a ver, que a mellor tampouco, sabe, está minorizada tamo... <laughs> tampouco, tampouco está a ver a mito. A veces, que a veces di cousas que non teñen sentido noutro momento. Naquel momento si o tiñan porque viñamos de outra cousa. Bueno, estará Eva por aquí. Pero, pero despois no seguinte capítulo, no segundo de, de Patiño en Twitch, xa me desdixen eh, expliquei por que dixera o que dixera tampouco que é de, de, de boa... eu penso que as boas persoas son as que saben dar atrás cando cometen un erro, dicir mm, non dicir eh, o perdón me equivocado, non volver a pasar pero si sí dicir, non, tiñas razón eh, equivoquei, non, non o fixen ben eso é, un, é unha gran cousa a facer. Estou me dando conta que che preguntei polos chícharos, polos cervellos, pero non che preguntei se che gustaba máis a praia ou a montaña. Non podemos deixar atrás as preguntas importantes, Noemi. no é Non, esas son as fundamentais que teñen que ir claro. si sí ou si. Sí. Pois entre praia e montaña, eh eu diría que montaña. Eu son de Lugo, son de interior, eh recomendo a todos que que agora que é outono que está os montes preciosos coas cores da outonía, que vaiades. Eu que de Lugo, Lugo, Noemi. é mi? Si sí, eu son de Lugo cidade. Só so que meu pai é Inter... da Fonsagrada, entón coñezo moito aquela zona, mais eu son de Lugo, Lugo. Dentro murallas ou fora murallas, eres dos que É que eu vivo en fronte a muralla. É máis, ah, eu levanto pero... Eu son nova presiana, esa está a muralla. Pero onde? Fora ou dentro? Eh, fora. <laughs> fora, non teño vez... non teño esa sorte. estiveche algunha vez na cidade de Cádiz? Non, en Cádiz non sabes, hai un en Cádiz hai, é un ismo e é unha península, non? A Cádiz é uh -huh. un ismo moi grande e unha península. E na no ismo chegando á cidade bella, hai moita cidade nova no ismo, non? E logo chegando á cidade bella hai unha porta moi antiga, tipo murallas de Lugo, de pedra que lle chaman Puerta Tierra. Vale? Esa Puerta Tierra dice Os gaditanos son moi moi dicharacheros, non, moi de, de chiste fácil e tal. E din, cando eles din, eu son tan gaditano sabes, que os de portatierra tierra, as de os de puerta tierra, notolle o acento de fora de Cádiz. Sabes, din, din eso. Entón, eu digo, pasa iso en Lugo. Hai hai unha diferencia de fala entre os de dentro da muralla e os de fora da muralla, é dicir, son máis plebeos de fora, máis romanos os de dentro, como é iso? Non, iso non pasa, máis hoxe en día vivir no centro intramuros é difícil, porque hai moito piso turístico e esas cousas. Então estamos en primeira línea, podemos decir que somos os afortunados. Digo, o mellor hai moita zona peonil tamén, non, no no interior das murallas ou ou é é transitable. Hai unha parte que todavía poden circular os os coches, máis hmm. a tendencia é peonalizar. Hmm. Coñeces eh bueno, Chegache? Esto... Dime, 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 ti fala, eh, ti, si se no, te que piso ti seguindo Marte... falando que eu paro, eh? <laughs> Isto é un tema de, o sea, todos os que somos lucenses, neste momento hai un gran debate eh, na cidade porque peatonalizaron bastante zona e puxeron un carril bici eh enorme e vas ter retractores e outros que estean a favor, mais. Bueno, eu estaría a favor. É un debate os forte. Os carriles bici estou a favor sempre. Eu tamén, e además creo que é que fomentar eh, o ir en bicicleta non depender e, tanto do coche. Si. Sí. Coñeces, a coñecer en persoa a Guido? A, a Guido, eh, o guía de o guía o de turístico. O, ah, Guido, o... Guido Guía. Guido Guía, eh, sí. Sí, o sea, non coñez... Conhece... Vino en persoa porque veo uns días eh, a dar un curso no meu instituto e vino de, de longe. Mas non falei con el persoalmente, non. Mas tamén teño... Estas as persoas que teño ganas de, de coincidir con ela. Sí, pois lo cerca. É dicir, cando estás en Lugo é, é, tan difícil como falarlle polas redes e tomar sí, me café. Es berín. Entón, ese é o problema. Ai, me cago. Bueno, escóitame, ¿qué, ¿qué soños chandan por la cabeza? ¿Qué soña Noemi García? ¿Qué soño, Eo? Eso es muy complexa esa pregunta. Eh, <laughs> gustaríame. A lo ver a Today, hay preguntas complejas. <laughs> <laughs> gustaríame. Eh, por ejemplo, hubo profesores que a mí me marcaron. Y e gustaría ser de esas profes que marcan, a verdad. Encantaríame, porque eso es sinónimo de que. Esto contribuyendo a lo no que creo, eh, no me podría sentir más, más orgullosa de mí. Soy ese. Soy ese o qué? Soy ese sueño. A ver, pues teño moito, se no, encantaría unha, cadeira, por exemplo, na Real Academia Galega. digo, que así, digo, eu, que digo eu con unha persoa, unha, unha persoa que, que é bellas berzas, ten que ter moitos soños, ten que ter como, eh, hai unhas semanas estaba co conto da leiteira na boca, non paraba de dicir eh, isto como conto da leiteira, o conto da leiteira isto, o conto da leiteira o outro, digo, cantos contos da leiteira tes na cabeza ti? Porque eu teño unha morea. É que, por exemplo, un dos soños que vais a ir pronto a luz, eh, que se me van a sorte que teño que eh, se me van cumprindo pouco a pouco entón non sairá un libro de receitas máis dentro de pouco sairá algo do prelo que está moi guai que espero que poidades ver pronto anda, hasta aí podes ler hasta aí podo ler adiós, ah, dios non temos a primicia, que mal eh, non lle carguei ben a, ao pago <laughs> En que en que dirías, porque comentache isto na, na, na entrevista que había na página de youtubeiras, en que dirías que es boomer? Porque dis, todos somos boomer en algo. En que diría, en que dirías ti que es boomer? Eh, en tema de videoxogos, por exemplo. Eu nunca tuve unha play, ni ni tuve unha Wii, ni tuve nada. E máis, eu a primeira partida que xoguei eh, o, por exemplo Fortnite, foi a ver a dous anos. Como o cormán pequeno bueno. que me dixo, no amitas te que poñer. Escoita, ti xa xogache. gache. <ríe> <ríe> ollo ollo aí, eh? <laughs> Sempre hai que engañe, non ves? Pois algún día caerá, Fran. Non sei, vamos, nin xoguei, nin e teño en vivo co medo de dislocar a cadeira facendo o baile este do, do fornite. <laughs> Sí, sí. sí na, é que na miña familia, na miña familia son cativos de cadeira, sabes? Son eh, cativos de gorxa por parte de meu pai e de meu avó José. Meu avó José, o pai de miña mãe e meu pai eran cativos de gorxa. Bueno, eran. Meu pai é aínda. E meu avó era cativo de gorxa, de feito chamábanlle Pepe da Tos. E meu <laughs> pola parte de miña mãe a miña a tía de miña mãe e a madriña de miña mãe, que eran irmás, cativas de cadeira. As dúas romperon a cadeira. Miña avó tamén rompeu a cadeira. A mai de miña mai. Así que Pero mira. Hai que andar con ollo. Hai que andar con ollo. Si, sí, hai que andar con ollo, si. Sí. Cativo de Borxa. no, de Gorxa. <laughs> <laughs> bueno, bueno. Sí, si, sí, si. Sí. Franda Lumer. Franda lo boomer. si. Sí. Eu, algo, algo boomer son. Eu son moi boomer, eh? eh Madía Levo. Porque, eh, de feito, teño... Oxe, oxe deu-me non pasar non poder pasar ver esas prazas eh, que fixeche no Geogueser teño que tal. Oes, estanear, cru, crash, eh, gege xipear, admin. Canto le vas aprendido da das crianzas co tema de galego un para montón, Un montón. A verdade é que Pois é unha pasada, eh, eh. Eu, ainda aínda sí. boto unhas risas, eh. É que a veces pensas que rapaces de 12, 13, 14 anos non se poden ensinar nada, o máis eh, se te paras con eles a escoitá dominan un montón de cousas, ao mellor danse mil voltas en tema informática, en tema redes sociais, sí. eh, hai que escutalos, hai que aproveitar todo ese potencial. Eu lembro, eu lembro un rapaz que tiña no barco as miñas ordes e un día, non sei que fixemos, sempre andábamos facendo no tonto, realmente éramos moi fricosos, como decía un xefe que tiven eu, no? Ustedes son moi fricosos, e andábamos sempre facendo no tonto, no? para pasar o rato, porque estás no medio do mar, nun barco non tens nada que facer, entón, nos tempos libres faz moito tonto, no? Eres moi payasete, como digo eu. Entón, eh, estábamos facendo no tonto, non sei que, que empezamos a facer e eh, tal, e dime o rapaz, un rapaz de Málaga, dime, jefe, usted valía para youtuber? E dixen eu, daquela, sabes, no 2011, e dixen eu, bueno, me, youtuber, vou me meter youtuber ahora eu eh, tal, mira onde estou. Eh, o feito de que... De que Vamos a ver, o feito de que atopases a, a, a idea no? para, para galego para boomers. No, no mestre este Cristian Oliver, no? No, no tipo este mm. catalán e tal. A min, non sei a ti, a min xa me parece eh, moi salientable, porque quere dicir que non só faz cousas, tes ideas, senón que buscas tamén para ter máis. Entón, como, como foi ese momento no que, no que biche o rollo este e dixe, che, ui, esta mirada, sabes, que, que se che pecha un ollo e empezas ese fago como foi? Pois pues foi porque eh, por exemplo eh, nas minhas aulas intento eh, dar os contidos a través de cousas que les coñecen eh, por exemplo, no verán ese que che comentei que empecé a xogar eh, a Play eh, uh -huh. Pablo, meu curmán eh, viciou-me moito a un xogo que era o Brawl Stars, que é un xogo de móvil Entón, un día, vin que estaba xogando a iso e dixen, pero eso tamén xogo. Entón, eh, a partir de aí, por exemplo, vimos eh, as, as descripcións a través dos personaxes de, de xogo, dos Brawlers. Uh -huh. Entón, eh, decateme que por esa, por esa banda podría pillalos eh, e que o que estábamos vendo que lles estaba gustando. Entón, dixen, non, teño que buscar algo que lles enganche realmente e eh, que os motiva a mellorar o seu galego. Entón, vin esa idea, vin que en galego non había nada semellante, dixen, pois adiante. E a verdade é que lle se encantou. E máis, querían que todos os días estivéssemos co, co tema do dicionario, máis, non, tamén hai que, hai que ver outros contidos. Hai que estudiar un poquinho tamén. Exactamente. <laughs> Digo, eres, cando tes unha idea dese de tipo, eh, pasache como a min, que a tes que escribir e facela no momento, aínda que seña un bosquexo, Tenlo que facer no momento, e empezas a obsesionarte e a darlle forma e non sé que e descoidas outras cousas, como eu estou descoidando este mes, por exemplo, a a a lista das 50 do YouTube. Eh e descoidas outras cousas que que corrían máis presa por desenrolar a tope o máximo posible ese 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 rollo ou cho revés, vala deixando, vala deixando e máis adiante retómala. Ai, non, é máis cando se me ocorreu de media laranxa, e no momento abrin a conta de de Instagram. Como eu non teña contido que subir, pero teña minhas. idea e teña que, que poñerme con iso, si sí. É das miñas, sí, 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 É que, é que... E chega o momento de que descoidas completamente o que xa tiñas armado e o que tiñas que estar facendo supostamente, non o traballo, non? porque non o traballo non, pero, pero descoidas todo, bueno, a quen quero engañar, non o traballo a veces tamén, eh, descoidas todo e empezas a desenrolar esa historia ata que, ata que arrematas, tío. Eu, eu penso que é unha enfermidade sana, pero unha enfermidade. Eh... pero que no, porque é motivación da ilusión É dicir, cando un proxecto novo Sempre motiva Mas claro, manter esa motivación ao longo do, do tempo é difícil É costoso Como experta en lingua Que eres eh, Crees que chegarán a, a normalizarse Todos eses vocablos Todos eses neologismos de, de, que, que saca que sacas en galego para boomers, coidas que chegarán a normalizarse? É que técnicamente están normalizados nunha franxa de idade concreta. Sí, pero están Todas normalizados a que... nivel oral, é dicir, eh, chegarán a normalizarse... Mais queres dicir de... que a Real Academia os integre no seu diccionario, non? Exacto. Que a Real Academia comece a coller neoloxismos para, para o dicionario. Eu creo que sí, sinceramente. E digo xo porque eh, das primeiras contas que nos seguiron eh, foi o portal das palabras da Real Academia. Cantas Cosa cuartas. que me sorprendeu moitísimo. Cantos palmos medrache ese día? Eh, moitísimo. E cando me sego, seguiu o Ilga, dixen eu, buah, Dios! esto xa... <laughs> Festa, abriche, abriche, <laughs> xampaga, libeña. Pulpe <laughs> Eh... Mas eu creo que que se están que se están abrindo, mas é unha institución eh, esas cousas levan tempo, Mais oxala que si, sí. e sobre todo que teñan en conta eh, a voz da chavalada, porque saben moitísimo, ao final son os que os que van modernizando a lingua. E creo mm. que hai que darlles unha oportunidade, o mellor non meter todo o neologismo se nós temos, por exemplo, bro, pois pues nós xa temos a expresión meu, então non ten sentido metela. Claro. Mas aparecen novas realidades, entón esas sí que temos que nomear as de algún xeito. Sí, sí, no, eh, di aquí a Eva que para ti non se normalizará, non, se normalizará, no? eu seguiré co guai, sabes, e, e, e co mecunde, e co pavo, tronco, sabes, estos rollos máis oitenteros, máis de, de, de cando Noemí non existía. Tía. Eh... <laughs> digo... Mas cada un temos a nosa xerga, entón nunca é mala, é propia. Sí, no, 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 claro, claro, claro un falamos como falamos. Eh, di aquí que él ha cringe, ya se siente moderna. <laughs> Oye, Eva, tenemos que convidar, tenemos que convidar, ahora que está Eva por aquí, voy a lanzar un guante, Noemí, tenemos que convidar aquí a Noemí para Janeiro, para o Batiño en Twitch inaugural de post-Nadal, para hablar de neologismos, tío, ¿no? Okay. Ah, ¿O qué? Coño, Ay, yo cantada! ¿eh? Colles, colles, a luba, colles a luba e ves falar de, de neoloxismos. Falamos de neoloxismos aí a lo loco. Ah, pois pues sí. mi encantada, eh? Sen, sen volante, eh? E, e non simos sen volante, sen, sen condutor nin nada. Aí todo non hai nada escrito. Pois pues adiante, creamos un dicionario lobeirista, se fai falta. <laughs> no, dicionario lobeirista non, muller. Tampouco che pido tanto. Pa cando, por certo, pa cando sairá, pa cando sairá eh, o, o dicionario de galego para boomers? Cantos vocablos ten xa? Eh, te, pois pues non o sei, teremos case... Pois pues non o sei, sinceramente. Tería que mirar o número de publicacións que temos. Mais, non sei, unhas 200, 250, estaría ben. Mas é que hai moitísimos temas dos que falar, non só so videoxogos. Tamén hai música, moda, esas cousas. Entón, tamén diría que gostaríame facelo por temáticas. Mas claro, iso leva, leva o seu tempo. Mas en algún momento xa irá. Día Xo que, que claro, o teria que dictar veu e son moitas horas tamén. Hai bueno, que te lo conto. Unha má sempre se lle botou. A, a xente que, que anda pola lobeira sempre se lle botou unha má coas cousas. Entón ti só so, tens que pedir axuda. Eu direiche pois pues, mira, non dou o feito, non teño máis brazos. <laughs> Ou direiche pois pues, sí, ahora estou libre. Pero, pero unha má sempre se botou. Eh, di aquí a Eva que home si, sí, puto mola, claro, porque, pero esas, pero esas no as mete Noemí, porque ti non metes eh palabras malsonantes, no, nin en eh, palabras malsonantes non as meto, non, porque nin creo que non é necesario. Eh, tampouco quero fomentar ese tipo de de comportamentos nas miñas aulas. Entón Claro, digo, eh non che non che pon medo, tía, como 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 profe o momento Porque falou Manuel Gago estes días no no Twitter, non sei se o sigues, Manuel Gago, un xornalista que fai investigacións e e investiga moito da historia, no, antiga e todo o rollo, uh -huh. e poñía que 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 el notaba un cambio na prosodia das crianzas, sabes, na a forma de falar, non nos tempos nos tempos verbais, nin nas palabras, senón no xeito de falar, que os os rapaces falaban, dicía un, comentállle un que falaban youtuber non che pon medo sí. iso? Ese, ese momento... Non é que me poña medo eh, porque ao fin e ao cabo somos entendibles, somos seus referentes. Entón, se ti crees, por exemplo, eh, non sei, que Ibai é guai, pois vas falar igual que Ibai. Entón, eu entendo, se teñen como referente unha persoa de México, pois dirán eh, cuate, eh, esas cousas. Entón, chido, como dixo mm, -hmm. miña sí, miña fillada que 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 dei que dei sí, vai... Mas creo que é entendible, mais creo que eh, non podemos eh xuzgar a rapazada, porque seguramente nós, cando teñamos a súa idade, facíamos exactamente o mesmo. Obviamente. Eu que sei, sí, por sí, exemplo, sí. víamos unha cantante que vestía de certa forma e eh, eu quería imitala, ou cousas así. Mas a xente bueno. vai crecendo, vai medrando, supónse que madura, todo volve o seu rego máis está na fase no, no. de experimentar eu non o vexo mal. No, digo, xa dixen, xa dixen aquí que non falaba agora non falaba do vocabulario, falaba da, pos, da prosodia, <laughs> do xeito de falar, da entoación e do, do canturreo falando, que se, que está mudando, é dicir, que, que non, xa non é o que era. Eu dicíalle que aparte diso, que era outra pregunta que tiñeu aquí anotada antes de ver o de o de Manuel Gago pola maña, que era eh, se si non che metía medo o momento tempos compostos, porque eu escoito moitos máis tempos compostos dos que eu escoitaba hai 20 anos, ao mellor, sabes, entre as crianzas. As crianzas de hai 20 anos aínda falaban con tempos simples, non compostos. Sen embargo, agora falan con tempos compostos. Mas porque non te... Que referentes teñen en galego xendía? Claro, Non, non, sí, ningún. sí. Claro, sí, o, por que, por ejemplo, no, o por qué sei no, por qué sei no. O rollo, a pregunta era se si che dá medo ou non. Non, porque eu creo... A ver, eu son esperanzadora, non vexo o apocalipse. Eu creo que... Eh, Bien. que o galego continuará. É dicir, aí, non sei, o mío son demasiado positiva. Mas entón creo que non iso podes en, traballar. Entón non eres consciente, como dicía... Eh, como dicía Alda Olado, de que o galego morrerá no de que, de que sendo conscientes de que o galego morrerá polo menos que morra falando correctamente no elas eran conscientes naquel show que tiñan no? de que o galego morrerá como lingua ti crees que o galego morrerá ou crees na no segundo resurdimento ou no terceiro resurdimento non sei por cal vamos xa eu son positiva nese aspecto é dicir, o futuro da lingua son os neofalantes mas e eh, hai un movimento de xente que a que lle volve a interesar. O problema é, é conseguir eh, neofalantes novos. Mas as veces nas aulas leva sorpresas e de 20 alumnos, 5, por exemplo, tamén o mellor é ser demasiado positivo, mas convertanse en neofalantes e temos que traballar por iso. Eu creo que é posible, porque, por exemplo, proxectos como que leva a propa de 21 días co galego, ou enredate co Galego, que se fixo no Concello de Lugo o curso pasado, eh, están eh, producindo avances. Entón, eu son das positivas. Evidentemente, bueno. os últimos datos son bastante pesimistas, mas creo que ainda lle podemos dar a volta a tortilla, sinceramente. Mas hai que traballar, evidentemente, eh, para que iso se consiga. Que Pero que se, se lle poñemos unha data e nos rendemos, que facemos? Non, non, claro, claro, claro. Eu, eu son dos que, dos que como dicilo, no? Eh, cando levo un pau, cando levo un pau a nivel emocional ou a nivel moral, son dos que rexurde con un pouquinho máis de forza, sabes? É dicir, cando me dan un pau, tendo a correr máis forte pa diante. E se levo outro, máis carraxe aínda E a carraxe impulsame moito tamén. Non sei se che pasa a ti. Desto de, de cando levas unha desilusión ou un tal, pode che a carraxe e esa carraxe é a que te move a seguir intentando o que estabas intentando e fracasache. Exactamente. Eh, e eh, creo que os que facemos contido eh somos conscientes e eh, máis, non me vou render e vou continuar. E se te fixas, eh aí, que se ponlle tres anos atrás, creo que a situación mm -hmm. en canto a contidos e canto a referentes estaba moito peor. E agora temos un montón, a ver, non temos unha barbaridade, pero temos un montón de canes en Twitch. Temos sí, un montón eh, de canales en YouTube cada vez nivel... máis agora está mellor a nivel de coñecemento desas canles. Xa había canles hai tres anos. O que pasa que non eran coñecidas. Non eran coñecidas, nin había tantas. É dicir, né. non, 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 había, había, había moitas. Si te pos a mirar, eu que son un friki dos datos, dos fríos datos, e que teño unha lista xa de 460 canles, eh, hai nada, fixen unha retoma cara atrás de en que ano se creou cada canle, cal foi o primeiro vídeo de cada canle, e en que meses dende xaneiro de 2020 publicaron contido. Mínimo un vídeo, máximo o que fora. E teño unha, unha tabla de Excel con iso. E hai xente que se dicía, sabes, que hai, hai xente que se dicía, eu era o único que, e, e eu agora vexo que esas cousas non eran verdade, cando se dixeron, en no momento que se dixeron. Eu fun o primeiro que, agora vexo que non era verdade. É dicir, enténdesme, cando, cando ao final, cando alguén pasa o traballo de facer todos eses datos, o que pasa que é un pouco a maldición de... Nunca me acordo do nome, pero é un pouco a maldición esta de que sabes o que era, pero contalo e non che creen. E te, non bueno, che ame, creen, pero... Non. Sabes, porque mesmo eu me sorprendo a veces atopando unha canle, como por exemplo, Televexo Galiza, que leva anos publicando contido, e contido Jo, é de humor, é un humor non costumbrista fai humor con peluches moi coñero, antieólicos antieucaliptos, está moi ben e o, e o protagonista é un porco de peluche, un porco bravo de peluche que ata ten un traxe de ollo aí, eh, que acaba de chegar os ondas ideas ata ten un traxe de Iron Man, ese porco en televexo Galiza entón, aí o deixo sabes, aí o deixo Entón non non é é moi doado dicir, sabes, dende o descoñecemento que eu tiña, por exemplo, cando empecé en YouTube, dende ese descoñecemento eu podía ladrar e dicirme o único que facía contido porque non coñecía nada máis. Pero a veces ese descoñecemento eh non sei, é é é malo, é contraproducente para os que están creando contido, porque ese descoñecemento fai que digas unhas cousas que non son verdade, que alguén as crea e que ao final sabes, a roda veña para atrás e ninguén busque máis, porque se si eu me digo o único que estou facendo conversas eh, con xente que me interesa falar ao final a xente que está por aquí non vai buscar nada máis eu teño que dicir que están en tres vistas que está Café Derby 21 que están eh, que está Mario facendo conversacións entrevistas eh, etc, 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 teño que dicilo se si quero divulgar o contido no dios, vai a parrafada que te acabo de soltar eh? <laughs> mas non, mais concordo, concordo co que co que estás a dicir. Hai un grave e de, importante descoñecemento de todo o contido que se fai en galego. Mm. Eso é verdade e creo que eh temos que apoiaros uns aos outros, porque non nos estamos roubando eh, seguidores nada por polo estilo. Eh, por exemplo, eu non coñecía tantas contas de receitas ata que creí Media Lane, sinceramente. Eu coñecía a mm. Bolboretas no Bandullo, e sabía que tiñan un blog e xa do mesmo xeito que adoite dicir que, que a lingua trae a cultura no? eh, é completamente reversible en moitos casos no? eh, a cultura trae a lingua da má no? que é o que dixe ti no? que moitas veces a cultura a música que lle expós, as cancións, os vídeos no? teño che que dar as grazas pola referencia que facías ás entrevistas das conversas da Lobeira aí, pois é certo que esa cultura que estamos a facer entre todas eh, trae tamén a lingua da man, non? Moitas veces. Exactamente, é que, por exemplo, isto pasoume a semana pasada. Eh, puxen dous, bueno, puxen unha clase en Muñeira de Chantada de Berto. Eh, había dous rapaces que resulta que tocaban o tamboril e non sei que outro instrumento máis. Eh, o escoitar esa canción, chegaron a casa e buscaron a partitura non sei onde e o día seguinte ensinaron o vídeo de eles tocando eh, Muñeira de Chantada de Berto. Entón, tú no momento en que pos referentes e ensinas a xente que hai xente facendo isto en galego, eles suman esa causa. Mas claro, se pensan que son os únicos, ese é o problema. Claro, está me dicindo por aquí, está dicindo por aquí polo chat porque este é un programa, vou aproveitar para me, vou aproveitar, sí, vou aproveitar para meter unha cuña Este programa, nalgún na momento da miña vida, poderei pasalo a YouTube e poderei pasalo a podcast. Entón, se o estás escoitando en audio, en podcast, se eres dos poucos elexidos que van ao podcast e non nos queres ver a cara, eh, podes atopar moitos máis podcast en podgalego.agora.gal. Isto é un podcast. Se o estás escoitando en podcast, claro, se nos estás vendo a cara non é un podcast. Dime aquí, Fedello, que se petou, que tal. Entón, onde vos quedastes? Decide no chat si, si, onde vos quedastes cando se bugueou, como di aquí a Eva, tirando de neoloxismo. <laughs> entón, dicídeme no chat cando se bugueou, en que momento se, en que momento se bugueou ou eh, bugueouse só a uns e a outros non eh? vaya xogada de... eh, foron uns segundos, vale eh, uh -huh. entón, falábamos da, da cultura tacho e agora déboche dicir que me encantou cando falache con Laura Veiga, eh as referencias que facías a crear cidadáns. É, sí, é moi importante, é moi importante na comunidade educativa iso de erradicar ese pensamento de os rapaces teñen que vir educados da casa, aquí só veñen a aprender e e educar tamén nas escolas a cidadáns. É que eh, temos que ter en conta que eles non son os cidadáns do futuro, xa son do presente. Entón, eh, tese que dar as ferramentas para que vayan desenvolvendo as súas competencias máis por eles mesmos. Eu é o que xes digo, eu non son un deus todopoderoso que todo entende que todo sabe, porque non? Porque moitas veces, pois, eh, nese momento non xe sai un exemplo, por exemplo, que sei, un sustantivo, imagina, e necesito consultar no computador. Entón, Eu o que fago é eh, darlle esas ferramentas para que eles pensen, eles acaden os coñecementos por eles. É dicir, galego para gumes non é só poñer unha palabra guai e definila. Non, é moito máis. Eles teñen que facer unha investigación desa palabra, saber de onde ven, saber que categoría gramatical. Mas, é dicir, eu que fago é presentar problemas, dolles unhas pautas, eles teñen os que resolver. Dalle, dalle presentalle que... o problema, dalle unhas ferramentas e eles teñen que solventar ese problema exactamente, e así como creas cidadáns activos, porque se eu chego á clase, sou tocho rollo, ti copias e das por certo Ese, esa causa que xa estou a contar o mellor non é de todo certo, porque o mellor estou dando unha opinión non os datos objetivos entón o que, fa, é, que fago moitas veces é que falo investigacións investigación e facemos debates alrededor dun tema e un debate, pois, pe a outro e creo que é moi importante facelos pensar, e non só que o que eu digo é verdade, non Porque entón onde estamos eh, eh, fomentando o espírito crítico? En ningún lado. Entón, no. Por iso é tan importante eh, falar, escoitarse uns aos outros, eh, e sobre todo darlles unha volta ao que eles pensan. Porque moitas veces teñen ideas que eles consideran como normais, mas eu poñeis un exemplo de o mellor existe outra, esta outra realidade. Entón é como que lles cambian o seu chip. E empezan a aceptarse. Entón... Dinos que, María Levo, que palabras moi sabias, as túas e que e a Eva di que precisamos docentes que nos axuden a educar, que as familias non chegamos aos ámbitos onde están os, onde están con iguais. Aí precisamos axuda, eh, profes comprometidas socialmente. E por iso dixen ao principio que esta muller era a profe que eu querería ter tido cando iba no colexio, entendes? A profe de galego que eu quería ter tido para pa, pa, ter esas posibilidades de aprendizaxe. Conste, debo dicir unha cousa que me veo agora a cabeza cando dicías iso, non? Que que a min, por exemplo, é curioso que meus pais emperráronse sempre, miña mãe foi catequista, e meus pais emperráronse sempre en que dera religión. Nada malo, eh? Din religión, carretera. E, curiosamente, a profesora de, do colexo do, da XB, eu fixe en XB e despois pasei o instituto na ESO. Pero no colexo fixe en HB, de primeiro ao octavo, ao oitavo. E Merce, a profe de, de religión, eh, dábanos as clases para que sacáramos a nosa propia historia sabes o que che digo? é dicir, eh, para que nos corrobora é eh, eh, que non me sae a palabra agora cando lees dúas noticias, sacas a túa noticia uh -huh. sabes? A, um, por favor, Madia Levo botame unha má cando um, cando lees unha noticia dun periódico uh -huh. lees outra do outro periódico estás sacas contrastando, un... non? contrastar a información, eso. Foi a, a ensinanza máis grande que, que, nos, que nos fixo Merce, a profe de religión. Eu, para min, a ensinanza máis grande que aprendín desa muller foi eh, contrastar información. Ensinounos a contrastar información, a non coller nin dos profes, nin de ninguén a primeira cousa que nos dicía. É máis, facíanolo a veces de, de sabes, de pillería, metíanos un erro para que nos... Ah, iso fago moito. Si Fallo moito. Eso, moito porque, eh, por exemplo, imagínate, digo, casa é aguda, verdade? Entón xa hai un que di, no, profe, casa é unha palabra grave. Entón, eh, tamén estás motivando a que eles eh, vexan que son capaces de detectar erros e que son capaces de corregirte. Entón, iso é fundamental de facer os partícipes da clase que estean atentos. E, é o que digo sempre, eh, se soltas o rollo, eles o escoitan, é unha aprendizaxe pasiva que non serve para nada. Entón, a única forma de que o que esteas dicindo cale é que se xan partícipes da propia acción. Entón, claro. eu moita me, veces, moitas veces me tome con eles, eh, deles tamén se meten comigo. Mas creo que é moi importante tamén crear eh, conexión co alumnado. Por exemplo, o ano pasado daban primeiro da ESO. Claro, en, en primeiro son pequeniños. Entón, eh, creamos un clima tan bon, que había moitas realidades diferentes na aula, pero non se metíamos uns cos outros. Na miña clase, por exemplo, o tema de acoso ou bullying non había, porque decidimos, entre todos, aceptarnos e como éramos. Por iso, nas miñas clases, o mellor paso moito tempo facendo debates e non tanto, por exemplo, explicando contidos. Mas creo que é fundamental coller e falar e, sobre todo, que se teña unha dúbida, porque moitas veces os nenos non poden facer esas preguntas na casa, porque hai lugares de todo tipo, que teña unha persoa de confianza que che diga eh, no a mí, como funciona isto? Explícase. Mas é importante o contacto e, sobre todo, eh, non xuzgalos. Iso é fundamental eh, para un profesor. É dicir, evidentemente, ti vas a ver máis que eles. Mas iso non significa que ti se superior. E moitas sí. veces na docencia encontras persoas que eu todo sei eh isto en non a, a que min que... a min me vai vir a ensinar. Si, sí, esa frase de a min me vai vir a ensinar un cativo de 13 anos, sí. Eh, día que me adilevo que unha cousa que define a un mestre é a súa relación co erro, o propio e o alleo. Eh, temos unha máxima, hm mmm, sabedes, os que andades por aquí xa non de novo, sabedes que estou unha armada española. E hai unha máxima que o erro se castiga no acto e en privado. E a felicitación a felicitación, bueno, tamén se dá no acto e en público. É dicir, cando son felicitacións, fanse en público, cando che teñen que chamar a atención, chaman a parte e botante unha racha. Eso é o correcto, o que hai que facer, o que está mandado, o que hai que, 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 facer. que facer. Despois hai xente que non. É sobretudo reforzo positivo. Inda que eh, se xa unha obviedade o que esa persoa está dicindo, hai que reforzarlo, subirlle a autoestima e eh, que se dé a conta de que eh, pues, que te ten os coñecementos conhecimentos. É moi importante. E nunca eh, chamar a atención en público, que ti decías. No, porque iso no, mina ya moral a un chaval. Sí, sí, sí. Eh, di aquí, eh, María Levo, tamén que hai unha frase de Paulo Freire, ninguén o no sabe todo, ninguén o ignora todo. É certo, é certo. É unha gran verdade. Eh, aprenden, eh, dicía, o o a raíz do que estabas dicindo antes, eh, ocorreuse no? eh, Eu coido que eh, tanto a mocidade, xa non vou meter só crianzas de ata 13, 14, se senón a mocidade, non? Ata, ata os 18 oito anos, eh, eu coido que a xente, porque son xente, pero son persoas, aprenden máis ensinando que atendendo a alguén que ensina. Non che parece? Mm sí. Eu moitas veces pago iso, eh, a cotitoría de veña fulanito, explícalle a menganito isto, porque ti sábelo. Eles sintense superimportantes. E ademais, eh, o bo que, que, ten ese tipo de ensinanza é que non é o mesmo que te explique o que sei, que dos máis dos son cato, teu colega que vai falar a mesma lingua que a ti que, que te explica a profesora, porque o mellor dá un pouco de vergonza dicir de profe, que isto non o entendo. Entón, xa, xa, xa. o traballo en grupo é, eh, é moi importante. Eh... Imos cambiar de tercio, porque estou me dando conta, hoxe vou, vou un pouco así a salto de mata, entón non che preguntei se che gusta máis as aldeas, as vilas ou as cidades, que tamén é outra das que pregunto habitualmente. Eh, eu se pudera escoller, quedaríame que o mellor dos dous mundos. É dicir, de non a vendas. Ah, carambas, claro. O estoy... meu piso na cidade, e sábado domingo unha casiña na na aldea. ah, casiña de fin de semana, ai. E serías das que serías das que iría ao Freud ou, ou algo desto, de Freud pode piñer cartos cando queira nas conversas da Lobeira, xa o digo. Serías das que vai á tenda do barrio e pídelle, "Mira, dame dame catro lonchiñas de mortadela que vou que este fin de semana vou á aldea." Diríalo así. No, no mais, por es, en media laranja sabería, no, porque tería a miña ortiña. Ah, carambas. Entonces, Caro. Oh, es como vai ese orto urbano? Pois, o orto urbano eh desapareceu porque o oh. de piso, Entón, en Berín non teño terraza. En, en, que non sabes que máis me deu? Hm. E non tes un salón cunha cunha fiestra bonita? Teño un mini balcón pero eh, non sei ata... porque en Berín foi moitísimo frío, tamén teño que dicilo. Eu tiña eu tiña un rapaz uh... comigo no barco que plantaba, ollo oh, aí, eh, o que vou dicir. Eu tiño un rapaz comigo no barco que plantaba ao lado da fiestra do salón tomates dentro da casa. Entre o radiador a parede e unha fiestra. É como unha para que para tomate? ter tomates, porque iso ten que polinizar de alguna forma. Botou tomates e tivo tomates polas mañás abría a fiestra chería entrar no, a casa. Non sei, sé, non sei. Sé. É dicir. Bueno, xa o sea, lle funcionou. Non, non, no, el tivo tomates, tipo tomates. Plantou unha tomateira e tivo tomates. Claro, temperatura, chachi guai. 20 grados, 20 algo. É como ter Carma un invernadoiro. Mais... <laughs> sí. Non sei como non, viste unha planta ina, ina de ina tomates. Non plantar nada. Non sei como viste nun salón. Non me imagino unha tenda de casa destas de, de mobles vale, con, con plantas de tomate por ali alós e tal, pero pero es. Sabes? Que moita xente, eh, por certo, Fran utiliza os repolos e as coles como plantas de decoración, eh? Sí, agora estáse eh, poñendo de moda meter follas de eucalipto nos ramos de noiva e cousas destas. Sí, esas cousas. Sí, sí, sí. Di aquí, di aquí Madi que estás formando futuros mestres e mestras sen sabelo. Tomates automáticos. <laughs> Ben, imos cambiar de tercio. Imagínate, biche, eh, biche as pelis de Regreso al Futuro. a teño visto, sí. Vale, imagínate, como digo sempre, que chega aquí o Doug Branco O de Lorian, tal, Dachas Chas Chaves, dixe, Noemi, veña, vai a dar unha volta, que pa este non fai falta nin carné, nin saber conducir, nin nada. Vai a dar unha voltinha uh -huh. por aí. Ai, perdón. A onde irías? Con quen falarías? E a cando irías? Uh -huh. Nunca iría ao futuro. Iso teño claro. Non é unha cousa que me chame. E o pasado... Eh... Tampouco son das que crea que o pasado foi mellor, estas, estas cousas. Porque creo que, eh, co paso do tempo, que pues, avanzamos eh... e imos mellorando en calidade de vida. Porén, eh... encantaríame vivir eh... os primeros anos dos meus avós na emigración. E vivir emigraron? o difícil é eh, a Inglaterra. Anda. Hum os, os pais da miña nai emigraron a Inglaterra. Eu a miña avó non, cheguei a coñecela, mas eh, hai un montón de historias e que te ponte a pensar eh, dous, dúas persoas recén casadas eh, sen saber nin pizca de inglés eles cando foron tiñan os cartos para ir, pero non tiñan cartos para volver. No, e métete ti fe... nun barco e chega a outro país e encantaríame eh, encantaría vivir iso, a verdade. Unde, e saber como se defenderon onde ninguén te entende, tes un punto de contacto seguramente que era para o que iban a traballar ou o que lles iba a colocar no traballo. Sale moi ben relatada esa historia, un pouco distinta, pero, pero parecida, en na peli eh, Un Franco 14 pesetas. É moi bonita esa peli. No, sale Isabel Blanco no, nesa peli, está moi ben é dun tipo que marcha a Suiza, emigrado sin saber nin papa de francés nin alemán, nin nada a traballar a unha, a unha empresa de mecánica E é moi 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 edificante nese aspecto, no, no aspecto de que de que toca esses temas, no como era, como era ir emigrado, como era, como facían, no, eu imaxínome moitas veces cando me contaba Inolita a bella do lado da casa que me contaba que foran para as Ardenas de leñadores, tanto ela como o home as Ardenas entre entre Francia e Bélxica ali. Eh, e que foran en bus, en bus, ata, ata Benavente, o sea, ata ata Benavente, non, ata Bayona, en Bayona, colleron un tren ata París, pasaran outra vez en bus por debaixo do Arco do Triunfo e chegaron ás Ardenas en bus. É dicir, pff, flipa, días, estamos falando do mellor dous días de viaxe, sen nin papa de idioma, come neses días, sabes, durme neses días, bebe, aliméntate, busca traballo, busca casa. É que é flipante, é flipante pensar. É que é flipante, e sobre todo o valentes que foron, porque, por exemplo, eu non sei nada de chino, por exemplo, pero poder ir a China con meu móvil, pois tradúceme, deféndome, non teño ningún problema. Mm. Oh. Mas eles foron moi, moi valentes, si, si, si E despues, tem... outra cousa que... Hmm. Outra cousa que me encantaría vivir eh, son, por exemplo, todas as tradicións que xa se perderon, mas vivílas como eran nese momento. Por ejemplo, eh, mis abos eh, paternos son de Fonsagrada. Entonces, mm -hmm. bueno, contaba mi avó que cuando habías nevaradas, claro, no podías salir ni ir a Fonsagrada ni nada, estabas en la aldea, aldeano medio de la montaña. Es eh, que se juntaban o, o de tu casa, más o de la casa de arriba, hacían eh, como festas, foliadas y todo eso entre los vecinos. Dentro de la casa. Claro, que pues aquí, sí. Entonces, por ejemplo, mi avó tocaba gaita, encantaría eh, poder vivir todo eso, la ¿verdad? Eh. O por ejemplo, cómo vivían el entroido estaría super, super ben. Que guai. Eu debo dicir, debo dicir agora, acordácheme a miña avó, a Rosalía. Miña avó Rosalía, de Cabana de Bergantiños, foi bailar o punteado o lugar. Ollo aí, eh? Ollo aí, eh? Miña avó Rosalía, eh? Rosalía Costa Castro. Sí, señor, eh? Imos cambiar de tercio. Imos falar agora da túa paixón que é a cociña a outra paixón, vamos, a parte da lingua. Que é a cociña. Como nace esta, esta, esta pregunta tamén chegou polo Instagram de Marta Patona, a de Malosera. Como naceu? Eh, como naceu? Pero quero a historia real, non esa historia, non, é que eu vi a Canles... Non, non, contame de verdade que foi o que... Dixe che, dixe, che este, mira o Fran da Lobeira, non mete castelarismo o tipo, facendo vídeos de cociña, tal. vou facer un vídeo ben Como foi o nacemento de, da, canle, da Canle Media Laranxa? Xa me estou dando importancia. Eh? A ver, todo comezou porque eh, miña nai eh, para merenda non nos mercaba nin galletas nin, nin bollería, nin nada disso. Se querías un biscoito, había que facelo. Oh, no. Entón, chegou un momento que facíos miña nai cando éramos pequenos, pero chegou un momento que me dixo, noemi, eh, colle o cunco e toca xa ti. Qué sorte. Fue pues así, como empecé. Eh, Gustaba mentón, eh, bueno, todo que tenía chocolate, encantame. Fue eh, así como empecé, poco a poco. Más, eres chocolateadita, eres chocolateadita. Sí, encantame, encantame. Bueno, luego volvemos a chocolate. A mí quitamos ca... <laughs> café, eh, pongo un colacao, ¿verdad? Vale. Pero colacao es azúcar. Colacao es 70% azúcar casi. Eh, o colacao, sí, me sé, llevó botas cacao, por ejemplo, 70% este de valor? Eu voto bueno, valor só claro. Por pois eso son así de bravo Uf, A mi faixeme demasiado forte. A leite xa leva azucre É que eu non tomo azucre Non tomo azucre en Claro, eu estou nese etapa de desconectarme do azucre Que costume moito cos yogures Sinceramente Porque tomaba un yogur natural eh, Sabe xa ácido, ácido sí. Sabe xa sí. ácido mm. Mas co tempo non, eh. costo, non Claro, claro Digo, co tempo non a tempo non, mais o primeiro día que provei o kefir, claro. Dixi, dios mío, como, uf, como comes isto? Mais, non, agora gustame. Mais, é un proceso. si, sí, home, eu, eu utilizo sempre a máxima esta tonta, no que din que si pasas 21 días facendo unha cousa, no acostúmaste a facela. final no? a Sempre a conseguín antes. É dicir, eh, eu, cando lle quitei o azúcar e o café, os primeiros dous días sabíame moi amargo, pero despois é cuestión de ir probando un café, sabes, probando cafés diferentes sí. ata que das co que é o teu. Eu descubrime moi amador do, do do Nicaragua, dun café que hai Nicaragua, uh -huh. que é moi moi lixeiro, pouco ácido, bueno, pouca acidez, cousas de cafeteiros. Uh -huh. eh, entón, nace así. E, e cantas receitas te xa na, na, na Cande? Hai máis de É unha barbaridade. Sí. Es veces pero, xa non sei que facer Claro, digo, tes 300, pero en en vídeo cantas levas publicadas? En vídeo levo poucas. A ver, 10 a... entre as de YouTube e as de Twitch, digo as de, de... aí oh, non sei a palabra. As Instagram. no, as de a outra, as de TikTok. Ai, ah, tamén sube receitas a TikTok. Eh, si. Sí. A ver, teño un pouco parado porque agora mesmo estou a mil cousas, eh gravar e editar un vídeo leva seu tempo. No. Mai sí. En TikTok creo que hai máis que en YouTube. Digo, Noemi, creo. leva tempo editar un vídeo. No, a que no, non no leva nada. Ame, por favor. Si si se fan como chícharos, entendes? Fal, ahí, das aí das aí os votos o e xa, xa está. está, Eso, en es cinco minutos Por lo menos iso é o que a xente debe de pensar, que se fan sós. Sabes que como como o TikTok é tan fácil editar no TikTok, verdad? Pensan que facer un vídeo para YouTube e todo isto que non dá nada de chollo, que tú talle dálle catro votos e carretera. Pero que lle pregunten ma, a Darío, por exemplo. Por exemplo, <laughs> máis un vídeo de TikTok de 30 segundos o mellor lévache 2 horas gravalo e unha hora de edición, eh. Porque tens que mirar todos os clips, que xustos che caixe ben as transicións. É complexo, a verdade. Non uso TikTok, pero non me estás dicindo nada novo. nada que non me pasara xa. Entendémonos, Cando empecé, cando empecé eu co, co tema do vídeo diario en Instagram, convido os que andades por aquí, eh, non me seguides en Instagram, que me sigades en Instagram, e provedes a ir aos primeiros vídeos da canle de Instagram para ver o Fran, o Fran Instagramer, antes, que foi antes do Fran da Lobeira, de, da Lobeira Today, de YouTube, y yo recuerdo que comencé grabando en plan levantaba un móvil grababa ahí un par de minutos cortaba y subía ya sabes había silencios había vibraciones había de todo empecé a pulir empecé a pulir empecé a pulir llegó un momento que me dijo Lucía un día vale levaba igual toda a tarde con móvil porque yo editaba con móvil al principio yo ¿eh? editaba con la herramienta del móvil y eh, eh, me Lucía vas a enfermar. <laughs> levaba como cousa de chegar á casa ás cinco e media e eran ás mm -hmm. nove e media. E non parara. É dicir, gravara de camiño á casa e me... estaba editando, cortando, subtitulando, non sei que, poñendo isto, poñendo outro. Catro horas levaba diante do móvil. me vas pasa... a E non se pasa que a cada vídeo que faz eh, querelo facer mellor, mellorar os planos, mellorar isto, mellorar o outro. E chega un momento co que faz, non che gusta, porque non lleves calidade suficiente como para que vou editar? Ese total, eh, che dicir, non chega o nivel que quero, a mi pasan moito. Aí vouche dicir, eh, esa é unha guerra, esa é unha guerra que tens contra ti te mesma. Eh, mm. Podes facer dúas cousas, publicalo con baixa calidade, e eh, mellorar o seguinte, Que, o que eu adoito facer ou podes non publicalo entón nunca publicas vídeos porque nunca vas estar satisfeita no, no ao 100% problema. co que estás facendo entón, o meu consello non solicitado, que non me estás pedindo pregúntacheme, non se pasa tal eu vou che dar o que eu fago que por iso coido que ao mellor nunca gaño un premio a calidade de técnica porque sempre já topo erros ao final é dicir, teño já topado erros aos vídeos despois de publicados, dicirme quedoume iso sen poñer tal e agora xa está subido e xa leva, imagínate, xa leva 30 e pico visualizacións. Ba. Temos pasado, sí. Poño, poño nos comentarios, perdón polo erro en tal minuto. E chegarme o mellor, non chegar comentarios ou chegarme comentarios como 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 me dixo Né unha vez no seu momento, quedoume Cando fago as listas, copio pego, obviamente. Eu non fago a lista de cero de novo cada vez que as fago. Esa lista que este mes aínda non chegou. Ben, cando fago as listas, copio pego, entón vou movendo. Agora, o que fago é vou movendo os nomes de diante para atrás, do 50 para 48, si sube, do 48 uh 50, si baixa, etc. Antes, o que facía era reescribir todas as descripcións das canles de novo. Un traballo de chinos. O caso é que eh, na DNE pasouseme, non sei por qué, e quedoume o comentario, quedoume a descripción doutra canle, que non era a DNE. E nisto, claro, eu cansadísimo, tío, porque normalmente estas cousas facías igual ás 12, unha da mañá, porque daquela tomaba aínda os datos a má. E y... e y... Bueno, poña, nada máis, solo isto. Eu <laughs> <laughs> non digo este. nada, non solo este. Nada. No, no, solo este. Eh, digo, eh, nese momento tal, eh, publico o vídeo cansadísimo, vale, as tantas da mañá, meto o vídeo en YouTube, o programo a, a subida para o día siguiente pola mañá, tal, non sei que, e cando estou no traballo, chegame un mensaxe de YouTube. Ois, eh, é unha brincadeira ou por que puxeche isto? Ponme né. E digo eu, ostris, e vou o vídeo e, re, e revisiono o vídeo, vale? E tiña como 13 erros. Non ese solo, tiña 13 erros máis. E esa lista con 85 visualizacións que tiña daquela, quiteina, refíxena o chegar e volvina a subir e foi é unha das listas menos vistas de todas as que as que tal, uh -huh. pero deu-me tanta rabia, 13 erros, é dicir, a partir dese día dixen eu, nunca máis traballo con sono, nunca máis. É que non, non compensa traballar con sono. Hai un momento que hai que dicir parar eh, se tens que deixar para a semana que vem, sí. Era outro dos erros este. Nun deles aire puxeche de diseñador de páxinas web de, de WordPress. Sí, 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 é que tal cual, sí. De, de, de páxina de Anxo. Sí, sí, sí. É que, é que... Claro, é que... É que... A xente non se dá conta ata que punto te autoestresas, ata que punto, sí. eu polo, polo menos, e a ti tenxe que pasar tamén, ata que punto te auto te autometes presión para sacar canto antes as cousas para tal. Entón, o meu consello non pedido, e xa paro de falar de min, o meu consello non, non pedido é que, que o subas e intentes mellorar o seguinte, e que non intentes mellorarlo todo, que vayas aos poucos. Pois agora, hoxe, neste vídeo, vou tentar mellorar a presentación. Pois melloras a presentación, a, sabes, a, a cabeceira. No seguinte vídeo vou tentar mellorar o son. Pois no seguinte intentas mellorar o son. E así, aos poucos, cando te deas conta e leves 10 ou 15 vídeos, son 10 ou 15 melloras. Ao final, sabes, é como vexo sí, eu. Ao final, eu. vas vendo progreso pouco a pouco. Claro, sí. tamén haberá vídeos que atopes por aí que, que, que os estés facendo e digas ti, non teño ganas de máis, veña, non lle meto máis historia. Fuera. Porque eu... Que tamén eu que me pasa, pasa, que chega un momento claro, que colapsas, sí. Claro, eu empecéi cando, cando fixera a segunda ou a terceira lista metinlle un vídeo wall, sabes, un vídeo wall, aí fixen un croma nunha habitación azul que teño na casa metí un video wall con todas as canles aí muy chulo, moi profesional, moi guai y tal, pero que o video wall só foron hora e media de traballo. E eu a veces non teño esa hora e media para facelo. Sabes, pa pa cadrar os, os marcos, pa tal, pa non sei que, pa non sei canto. O final, disti, mira, é que eu vou farto de ver, imagínate, conversas. Nos estamos agora conversando así, porque eu fixen todos estes fondos, todas estas historias, pero hai xente que colle que colle esto, o sube. E carretera, acabouse. Claro. Sin nada, sin overlay, sin nada, sin logo, nada. O suben e teñen as mesmas ou máis visualizacións das que podo acadar eu, e disti, eres un matao. <laughs> <laughs> eu no, moitas veces, que... moitas veces me creo sento e no... digo, pero eres matao, por que pasas o traballo? Pero non pénsache no me... porque claro. despois sinteste orgulloso do que faz. Eu, por sí. exemplo, non podo subir unha cousa por subila. Non, prefiro non subir nada. É dicir, ten que ter como un mínimo de, de calidade. Dinos aquí, Darío, que, que conste que a min o que me pasa é que son duro comigo mesmo durante o proceso, non unha vez rematado. Eh, sí, sí, eu son máis de, de o que dicía contra o principio, non sei se xa andabas por aquí, que tendo a, a cando estou editando, digo, hostia, e, se lle fago isto e voume por esa rama hasta o infinito, o mellor uh -huh. é, imagínate, o mellor é rotoscopiar estes cascos pa que saian os cascos e non queden cortados por non sei que. Imagínate, poño un título e sae o título colléndome esta parte da cabeza. Entón, no trozo que eu saio aí diante do título, quero sair diante do título. Entón, fago rotoscopia a cabeza, o vídeo da cabeza, E claro, vas fotograma a fotograma, tía. Recortando, sabes? E axustando, non sei que tal. E aí estou, horas. Podo estar horas, clica, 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 clica. E cando ven, miro o reloxo e digo eu, as dúas da mañá e este vídeo tiña que estar xa subido. E ainda non está nin rematado. Ainda me quedan dazoito canles aquí por facer. E diste, pá, ainda eres burro. Pois si, sí, esas cousas pasan. Entón, consello ese, cando vexas unha, unha gralla de, de, de calidade, sabes, anota, patela, patela presente no seguinte vídeo e corrixila, xa está. E a ver, que, que tampouco no teño señal. tantos, tantos vídeos subidos, mas é cuestión de ser eh, autodidacta, que vas aprendendo co, sí, co sí, paso. Sí, sí. cada vídeo que fas, eh, aprendes un pouco máis. E ao final, queres que te saia un vídeo super profesional, cando realmente eh, eu non teño nin idea. Mas pouco a pouco. Pouco a pouco. Tampouco é necesario a Expresar. ti saberalo como profe que ninguén naceu aprendido, é dicir, aprender, pos, imos, imos, cada un imos o ritmo que imos, tampouco, sabes? Eu non eu non pretenderei, non pretenderei nunca xamais saber pois o que sabe agora que está Darío por aquí, vale? O, o que sabe Darío de física cuántica ou o que sabe ti de lingua galega. Non non o vou pretender. Podo podo ter curiosidade, podo tentar formarme un pouquiño máis. Si. Sí pero non vou pretender nunca xa máis que va, nin, nin tolo. Sabes, cada un vai o ritmo que vai, eu. Esas cousas. Mas é importante é que sempre haxe como unha evolución, é que non te quedes estancado. ese é a cuestión. Este xa o puxen. Vale, uh -huh. eh míticas veces que subes cousas cando canso e eh, acabas borrando e subindo como 4 ou cinco veces. Si, sí, si, sí, é que canso uh -huh. Borxa sí. é unha cousa que que non se pode non se pode traballar. Dicíaste ahora imos co chocolate. Dicíaste amante do chocolate, chocolate adicta, dixe sí. eh, como che gusta o chocolate? O con leite normal, o que son 70 gramos de azúcar e 30 de, de chocolate, ou eres máis de chocolate negriño, do de 85%? Estou no do 80. Mas tamén depende moito da marca. A mí, é dicir, encantame... non todas saben... Nombramos marcas, nombramos marcas, veña. Que marca, que marca veña. gastas ti? Eh, valor con aménduas oh. é o meu favorito. Superior. Sí, Mas sí, é que sí. con froitos secos non notas tanto o amargor. Entón, eh con avelas tamén está facilísimo. Mas... Sí. despois hai un os, que agora non me lembro. Os froitos secos están moi bons con con chocolate en xeral. Moi ricos. Mm. Mm. e despois hai unha marca eh de chocolate que é catalana, que creo que é Solé uh -huh. ou algo así e eh, que tamén está moi bon. Só so que non hai en todo la, non hai todas as tendas, é difícil de, de atopalo. Aquí Borxa barre para a casa, di que eh, o de Antoxo, o chocolate con leite de Antoxo. Pero que a mí o que me pasa con os chocolates con leite que agora, dende que me quitei o azucre, hai como cousa de seis anos, eh, a mí sabe moi doce, empalágame moito. Sí. Sabes, a Lucía gusta moito agora ese... Como... Claro, gusta ese tipo de chocolate e agasallanlle de vez en cando as súas sobriñas, as nosas sobriñas. Traenlle, mira, tía Lu, trouxen che isto, tal, e a típica o típico bote que trae mini bombós destes en papeliño de, de aluminio, sabes? Como madalenas, mm -hmm. pero de bombós. E son moi doces. E eu collo a veces un e deixo na boca, porque a min gustame poñer o chocolate. Tieres de masticar o chocolate e tragalo ou de deixalo que se derrita na boca e que chegue a todos os lados? Eh, deixar que se derreta, Dios. sí. Dios, sí, que sí. que a arpeira nos está que quedando no esta no parte da bomba. Que non o disfrutas, te vas eh. e máscar non, no me disfrutas. Tes que deixar, sabes, que pouco a pouco se vai desfacendo en ganacos pequenos. Mm. Dinos aquí o vosia que probemos o, o chocolate de con leite Lind sen azúcre. Sí, pero os que ponen sen azúcre normalmente levan edulcorantes, levan stevia sí, ou cousas destas. A min non me presta. A mí non me presta. A mí... agora mólame o 85 ou mesmo teño, teño mercado, o que pasa que ese é moi forte, dese de só podo o mellor mandarlle un, un anaquiño pequeno, o de 92. Para min de momento é demasiado. Pero ese, ese é moi trayeiro, é moi trayeiro. Sí, sí, sí. Ese a veces o que fago é botolle unha un anaco pequeniño no café. Cando teño café só, porque eu tomo o café só, botolle unha un anaquiño de, de chocolate, no café recén feito, que. Mm -hmm. mm -hmm. Está tremendo eso, eh. <laughs> O de amendoas non llobotes porque flotan as amendoas, o mellor non. Lo, as amendoas, sí. <laughs> Mais, por exemplo, derreter o chocolate, eh, porque iso tamén o fago moito, eh, por exemplo, o baño María, e eh, botar, por exemplo, noces, despois de xar que iso se, se refríe, está moi rico. A verdad. Repíteme, porfa, que estaba... Sí, é ah, eh... es dicir, ti colles o so chocolate, non? Polo sí. nun, nun cunco, e eh, eh, quenta o baño María para que se derreta. E despois sí. botas froitos secos, os que máis che gusten. E eh, deixas que polos nunha bandeixa, sepáralos e de deixas que se refrien e despois cómelos. Eso está riquísimo. Ainda eres larpeira, la eh? Son <laughs> moi larpeira, si. Sí, sí. Oh, este... que <laughs> cando eres entendo que por lo que me estás contando eres máis de doce que de salgado. Eh vai vai por etapas, a verdade. Agora estou en en etapa 12, máis tiveche mellor... tapa salgada. Sí, mas non hai tantas alternativas, entón sempre remato para volver a, a doce. E agora digo eu, cando che apetecían unhas, unhas patacas fritidas, unhas balocas, que dirían algúns, non eh, pasabas o traballo de coller a pataca, pelala, cortala finiña, deixala 20, 25 minutiños nesa auga para que perder o almidón e se retorcera, Logo, Dios, está agora, o que lle gusten as patacas fritidas está agora sí. salivando xa logo collía, secábalas ben, metías de a, de a sete ou a oito de cada vez na, na, na tixola, na tixola. despois escurrías ben o aceitiño e, e, despois salgabas e comías as patacas todas ou, ou abrías un paquete directamente. Eh, é que normalmente fago eu. Cal é o meu problema? Que moitas veces teño antollo, teño antollo de xa. Entón, o mellor, non espero que as patacas estén os 20 minutos en agua fría, simplemente corto a pataca, mondoa, Eh, é pratixola, que iso tamén o fago. Pode echar prisa. Pode sí, echar prisa. Si, moitas veces. Sí, sí. Sí, sí, sí. Eh, dinos aquí o Borxa que como facemos para vivir sen azucre El reduceun un 80% máis é moi complicado. Eh, non é complicado, Borxa, é acostumarse. É acostumar, acostumar o padal. Sí, é que o, o padal con tanto azúcre e tanta ahora chamanlle a este a, o potenciador de sabor chamanlle umami. Vale, con tantos potenciadores de sabor e tantos saborizantes e tanto tal, ao final desa, desafaise e despois as cousas naturais non che saben. Entón é un pouco voltar un pouquiño aos orixes. Eu non quero que me saiba as patacas a xamón, non quero que me saiban a xamón. Eu quero patacas con xamón, non non co saborizante de xamón. Uh -huh. Mas creo que tamén o problema está no tipo de, de produto que consomes, porque, por exemplo, eh, as albóndegas, se faz ti coa carne eh, da casa ou dunha carnicería de, de, de carne ecolóxica, mm. es, es que pica a carne, despois faz ti as albóndegas, nada ten que ver con a bandeixa para nada. De carne picada que merques no supermercado. É máis, digo unha cousa. Sabes moi artificial. Sí, sí, é máis, digo unha cousa. Eh, retobos a todos os que estades aquí agora, que vaiades a un centro comercial e busquedes, por exemplo, eh Eh, agora que, que vai vir o frío que bueno, xa está chegando o frío, xa vai frío pola por, por, la, por la rúa e tal e xa prestan cal, eh, caldiños e pratos de culler reto vos a que busquedes unha carne eh, Salgada, en, en, en Salgazón, que non leve, eh, que, que só seña carne e sal. Reto vos, a que busquedes iso. Unha salgazón natural, pura, de etiqueta. Non me valen as que venden desempaquetadas ali na carnicería que estén ali colgadas. Non, non. Eu quero ver etiqueta. Que me ensinedes unha etiqueta que poña sal, sabes, carne, costilla de porco e sal eh, pernil de porco e sal. Nada máis. Que non leve nada máis. Porque fixo moito daño o tema das dos azucres... Ul... Bueno, as, a... hai un conservante que é a maltodestrina que non me preguntedes por que sei estas cousas, pero sei nas. Hai un conservante que se chama maltodestrina que bañan a carne nela. Esa maltodestrina mm -hmm. é unha fariña ultraprocesada de malta. Por iso, moito, moitas carnes en salgazón que venden envasadas ao valeiro eh, poñen sen gluten porque non levan esa maltodestrina, levan outra cousa. Vale? Mm. Pero ao final sábeno, sábeno <laughs> porque sabes estas cousas, dice <laughs> Pero ao final, ao final eh, eh, é, moi, é moi difícil atopar unha desas de porque a maltodestrina o que fai é que o 100% da produción sae a mercado e sen a maltodestrina perdes un 20% da produción. A min explicou uno, unha tipa dunha carnicería do Courel. Mm. Sí, estas cosas sei estas cousas porque son moi bello. Non, mas é moi importante ter conciencia do que do que comemos e consumimos, a verdade. Eu teño a sorte de que na miña casa eh, hai moito produto natural. Por exemplo, a salsa de tomate eh, na miña casa non se compra. É es dicir, eso que faise guay poñémonos un fin de semana en setembro, que cando temos moitos tomates, e facemos o mellor, o que sei, eh, 50 botes para todo o ano. Manda uns botes. Mas cando, despois, claro, as albóndigas sabenxe de outra forma. Mas claro, tens que pasar o tempo. E hai xente que non No, no, claro, pasar, está claro, está claro que para que as cousas saiban ben, non vale abrir unha lata e botala na tixola. No. No. Nin que señan receita da aboa de Arguiñano. É dicir, eso son tácticas comerciais, non non existe, non está a boa ali na fábrica mirando a ver como fan as. No. <laughs> non está, non está a boa ali dándolle forma oito horas ao día a no, salvar. No no. Non está Nin escribeu a receita en ningún lado, eso son todo contos. Eh, di, di aquí, di aquí Ambro, Ambrosioa que que entón non tomades nocilla ou Nutella. Eu non. A min é que no, non me gustan. Eu fixen no seu día, cando estaba en Brunson, que facía moitísimo deporte, non como agora, eh, fixen, fixen a natural na casa, casi queimo. De feito, tiña unha unha procesadora moi cativa de Diola e empezou a cheirar a plástico queimado que dixen, eu, vai arder todo aquí <laughs> antes de acabar, a facer, antes de, acabar de facer a, a crema pero, pero sí, sí, sí está ben home, sí, a ver, Borxa é que non é, non é un talibanismo isto eu un, unha, unha gominola ou algo disto de cando en vez cae claro que sí, pero pero eso non é un 80% non, exactamente, no é. non é, non é o mesmo tomar dos cafés o dous cafés ao día e botarlle dúas culleradas de azúcar que iso poder eliminar, claro. mas eh, se, por exemplo hoxe eh, na miña casa imos tear eh, pastéis porque é o aniversario do meu pai entón, pues, parabéns a teu pai Darellas. Bueno, foi onte, mas Celebra de Soxe. Bueno, eso está ben. Sí, está eh, di aquí, eh, a ver, o Borxa, eh, eu agora botelle Stelvia aos yogures Eh, uf, aí a forrei a hostia da azucre. Xa, mais eh, o final... é no, outro O fin do... claro, claro. O final, pensa un momento en que o botarlle Stelvia. Dios, como nos estamos metendo no tema da nutrición? Sí. Tal parece... Si, dietista realista vai nos reñere. Igual, igual estamos collendo aquí o, o estamos estamos pisando o labrado, eh. Eh, digo, cando ti lle botas estelvia ou yogur, eh non hai que equivocarse, a sinal 12 sigue chegando ao teu cerebro máis antigo, o hipotálamo este, uh -huh. bueno, o cerebro máis animal que temos, non? Entón, a sinal de non pares de comer que está moi rico, sigue chegando aí. Entón, sabes, pide máis cousas pide ese, ese 12 no cerebro pide máis cousas. Non é malo no teu corpo porque non é azucre, é un alcohol, seguramente, é un bioalcohol, pero, pero non está ben porque o teu cerebro non sabe parar, perde a, o ensino de, de saber parar. Eu, por exemplo, non podo parar de, de xantar, non teño esa... A min miña mai obrigoume... Bueno, está mal dicilo, non? Fixo que poido. Fixo... O sea, miña mai fixo que poido, co que tiña daquela, non? Eh, pero eu era un neno que a min obligábanme a comer, a acabalo todo. O que me botaba a miña mei no prato, había que acabalo. E hoxe non sei parar de comer, eu non podo deixar unha pataca no plato. Non pode. Xa. Non. Podeme, un pode, me, que, que mm. claro, hai que, hai que modificalos, non pero, pero sí. en principio a min pode moxenio ver comida no plato, sabes? Disti, está aí, que fago, sí. A vergoña do galego, como din algúns. Si, sí, eu non a teño, eh? eu non a teño. Eu... Países son odioso. Eh, Noemi, que canle de Youtube hm? Eh? che sorprendeu máis neste último... nestes últimos dous meses? Unha canle que dixeras ti, non no coñecía e mm. y... y... me dixen, oh, mira que ben. Eh, non podo responder a iso porque Aita non se sabe quen gaña os premios de youtubeiras. Vale, non me vas dicir, eh... non me vas dicir nese que era que canles ves Esas poderas máis dicir ou oh. sería eh... imparcial. É dicir. Mais canles que non sei, el... dime algunha gale que non a finalista. Ejemplo, as canles que vexo en Twitch ou por exemplo que vexo en Veña. TikTok, dises sí. Pois, vale, me, canles de Twitch e de TikTok, que eu non teño TikTok, a ver que vexo. Mais, por exemplo, dúas rapazas que son bastante coñecidas, pero creo que ninguén non meo aquí na lobeira. Unha sí. é, é Todo Malva e outra sí. é Ibis que ten unha canle de maquillaxe brutal. E son deses contidos que sempre nos queixamos de que non hai maquillaxe. Todo Malva Todo, todo Malva saiu nas listas das 50 do YouTube. Ten. Si, sí, na de aí 2 meses. Si, sí, mais é moito máis activa en TikTok. Claro, claro, claro. Claro, e claro. a, a, a temática dos vídeos tampouco tampouco é a mesma. Eh, eh, e después, Iris, eh, Iris non fixo É que non me video, sei usuario de Iris Pero Iris non fixo un vídeo colaborando con Prado Rúa Non un rollo de maquillaxe ou non é esa Iris O mellor é outra persoa Pode ser que se xa esa Iris, non o sei, ese vídeo non o vi Vale, hm. saúdanos aquí a profa Vou ser despedidora oficial da Lobeira <laughs> Hola Pilar <laughs> Moi boas Pilar, ben vida Aquí nunca se chega tarde, muller pues hai un, hai ana que estábamos falando de chocolates e de, e de cousas larpeiras. Agora estábamos xa falando de, de cousas que ve ou escoita aquí a, a, a Noemí. Entón, eh, de TikTok e de Twitch, que che presta ver en Twitch? Eh, a nova televisión. De Twitch, eh, é que gustan moito as entrevistas. E eh, coñecer persoas que a mí, yo, no. Eu, no, a mí no. non coñezo. Non te gusta, non te motiva para nada, non? Non. No. Estou facendo isto de obligado. te obligado. nada. Alí hai un señor, alí un señor apuntándome como un arma e diciéndome "Sigue, sigue sorrindo." Así. <laughs> vale, as entrevistas, Maís... entón que, que ves, que ves por aí de entrevistas? Eh, por exemplo, vexo a tua cale, vexo o orgullo galego, eh, uh -huh. por exemplo, eh ciencia e tal tamén. Despois, estoume aficionando aos podcast, que antes non era nada podcasteira. Ai, ai, Maís... que podcast escoitas. Si, sí, eh Neste rapaz que eh descubrindo a historia pode ser que subiu sí. esta semana un sobre irmandiñas que parece un superinteresante. Si. Sí. Tamén e despois o Tecongotas. Eh tamén está guai. Eres Patreon de Tecongotas? Non. Entonces, entón, entón, non escoitas todo o o que faita Tecongotas. Non no? todo non. Mais, por exemplo, a miña irmá eh os podcasts, entón se ve algún que me pode gustar, eh, pues collo e escoito. Mas é que tampouco teño tanto tempo eh, bueno, nos viaxes de bus esos... perdón que che diga, eses viaxes de bus dos que me falaches antes de comenzar o directo cruzando Galicia de norte a sur e de sur a norte, eso é, Mas eso é es casi como que un, Galicia-Madrid. Mas se suben a un coche a un bus a dormir, eh? Tambén se so digo. En serio? Sí, é automático. si sí. Que capacidade, eh? <laughs> eu non son capaz. É máis, eu, por exemplo, cando me vou deitar, tardo en dormir. Mas é que subirme ao autobús e os cinco minutos estou... Eh, non vou dicir roncando, máis. Que pues me está curioso. dando, tío. Porque eu son incapaz. Eu, eu son dos que vou mirando para diante, sabes? Mirando o conductor, o que fa e tal. Volantazo, pum, miro para diante. Eh, frenazo, pum, miro para diante. Todo así, sempre. Ah, eu sí, non, sí. que, que va para nada. E máis, eh, nas viaxes longas, eh, Cústame eh, manterme desperta. Ou me está outra persoa dando conversa, eh, conversa todo o tempo ou quedo me dormida. É que é moi curioso. Dinos aquí o Borxa que hai unha canle moi chula de Youtube que se chama Cachena Channel, mas está un pouco parada. Eh? Está... Eu penso que está abandoada xa esa canle. Non sei se subirá dentro duns anos ou dentro duns meses contido, mas leva uns meses, por non decir un ano, case, sen publicar contido. Dende a anterior edición de Youtubeiras, sen publicar contido. De feito, coido que fora mm. finalista con Darío. O Se anda Darío por aquí, pode, pode non lo dicir. Pero sí, leva parada. Eh, digo, Fran vai conducindo en paralelo. Sí, sí, é que eu xuroche, non, non son dos que frea cando vai de copiloto, pero eu, é me case, teño que estar caendo de sono, teño, teño que estar morrendo de sono para poder pegar unha toqueada e nin sequera durmo ben. Imagínate o que era un viaxe a Madrid pola noite, que salía ás dez e media o bus de, de Ferrol e chegaba ás seis e media da mañá a Madrid. Eu ia todo o viaxe case en, en durme vela, sabes, aí que, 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 quería dormir, pero non podía e, e chegaba a Madrid destrozado. Claro, eses días eran fatal. Sí, sí. Eh, Digo, que podcast? Eh, aparte de Descifrando a Historia, porque nos quedamos así un pouco calados. Descifrando a uh -huh. Historia e eh, Café con Gotas, algún máis? Chegou algún eh, máis as túas eh, orellas? Esta semana que gañou Ondas este o podcast que leva eh, Percebes e Grelos, uh -huh. eh, escutei un pouco para saber, xa que lle deron pues, eh, de... eh, un Ondas, pois... No, estirando el chicle, creo que, ¿no? Sí, Estirando o chicle, sí. Estirando o chicle, uh -huh. sí, sí. É unha magua que xente tan, tan, tan boa non lle dera no seu día, verdade? Por, por, facer, por facer contido en galego. Non che parece? Non pensas a veces? Niso. Sí, porque no... percebes eh, é unha magua. Porque estaría moi guai que se animase a facelo. Pero crees que... Agora vou che poñer a outro lado no? da historia. Ti crees que se no momento que comezou a facer contido, percebes y grelos, o tibera feito en galego, tería chegado onde chegou? posiblemente non. Claro. Posiblemente. É que aí é que aí está o o dislate, aí está o o chungo da historia. Mais por exemplo, os, os premios nacionais de poesía eh le vanos ganando bastante tempo eh, escritoras galegas. En galego. Então, sí. Oh, si. Pues mira. Claro, depende que depende que encontrole todo iso, ti se queres eh proyectarte a nivel do estado español, non no podes facer en galego. Se queres que, que che escoiten claro. determinadas canles eh que levan iso, non o podes facer en galego, nin en asturiano, uh -huh. nin nin en euskara. Uh -huh. Si, sí, claro, eh dienos aquí, dinos aquí darío que é so certo que a literatura e a música xogan noutro sí. panorama. Eso si sí que é certo. Uh -huh. Porque nós seguimos tendo o problema de de do señor Google. Pero Que por certo, non sei se o viches co detax xogueiras van facer unha canción para a agrupación. Sí, sí, enxalá eh, tan xugueiras nos represente. Oxalá. Vino xe, e sabes o que máis me mola? Que son Dime. das poucas canles que ainda non as entrevistou. <laughs> Estas que traen as un día. Cando saquen a canción. Canción. <laughs> sí, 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 sí. O que máis mola que... Vai, con, vai contactando sí. con elas porque van a reventar, eh? Tamén xo digo. Sí, ti crees? Porque con Midas, esa canción foi... Comidas petadas, no? sí, sí. No, no, é que aparte a raíz de Midas foron todas as conversas, todas as, as entrevistas que tiveron e toda a pesca. Conste que lles, lles lancei o, o, a luba dúas veces, mesmo cando falei con Jasper, cando tiven a conversa con Jasper, que foi destas que fago grabadas fora de tal, eh, cando falei con Jasper, falei con Olaya tamén, e dixen, jo, oh, molaría, que, pero aí quedou a cousa, sabes, quedou aí dormida, non, non puido ser. E eu son dos que digo de que se non foi, é que non tiña que ser, Será cando teña que ser. Sabes, todo pasa cando ten que pasar. Eu confío pasa por... nesa máxima sempre, todo pasa por algo e cando ten que pasar. Entón, pasará, pasará, chegarán. Eu, eu penso que eu penso que falarei con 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 Olaria, con Yolanda e con, con Isabela. Sí, sí, sí. Penso que si. Sí, penso so. que si. Sí. De feito funas nas veraneada. despois de que lancen a canción e, e de que anuncien que nos representan, xa sería o top Sería sería o, o vamos, ou non? Ou non, o mellor non ave ninguén esa conversa, quen sabe. Non, si sí, que había. Non sei. Ba, eso é un conto pues da leiteira, non ves? estamos de, cos contos visualiz... da leiteira. Sí. Pues o tema das visualizacións, ás veces eh, eu fago unha receita que digo, "Boa, isto vai ter eh, eu que sei, un montón de de gusto mes." Pero que non ten ningún. Claro, e outra claro, que claro. subo por facer eh, chega a 200, e digo, "Pero por qué?" Pois. Pues... si, sí, sí, dinos é aquí, dinos aquí o xío o de o, o o máster o master chef de pod galego dinos que que no podcasting en galego tardou 15 anos en chegar ao boom se comezara hai 5 ou 6 anos non teria apenas impacto na Galiza si, sí, si, sí, é certo é certo mira, 15 anos levan facendo podcast eh? 15 anos levan fa... levanse facendo podcast en galego, eh? que se di pronto eh? tiñas ti 10 sí, que desfase. Mas ese é o problema que temos, que hai moito, pero está agochado. Eh, eu eh, que digo eu, moitas veces nas aulas son como, como a portavoz de... Fago como 10 minutos e ensino cousas. Ou poño cancións, ou poño cales. Por exemplo, eh, eh, cando eu se ensino, por exemplo, de Recuncho Gamer, que subiu un vídeo, ensinei outro día eh, falando de videoxogos. Ah, pero que isto se estén galego. Eu e ti que te pensas? É dicir, hai tanto descoñecemento e creo que que temos que traballar iso é ser xenerosos entre creadores para que para sí, verdade, si, sí, falta falta eu coido a veces botón falta eh, comunidades que atopo noutra noutros eidos, como por exemplo en Pod Galego, que me que, que eu sempre Diola, sempre pedín algo e sempre había tres ou catro pois, dicindo, eh, pois veña, aquí, aquí unha má, tal e e Twitch en galego dende logo a min pareceme a comunidade máis eh, eh, inspira... digo inspiradora, máis inspiradora e máis boa coa que me teño topado. E sí. Por unha parte teño un pouquiño de invexa da Sana, non da mala, de desas de comunidades, das que tamén son parte, ollo, non non, pero teño invexa desas comunidades de que por que non temos algo así? na comunidade de youtubeira, sabes? Na comunidade de YouTube, por que non facemos unha piña, facemos todos piña e imos todos a unha, e eu falo de ti, e ti falas de Darío, e Darío fala de, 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 de Fedello, e Fedello fala do outro, e o outro fala do outro, son os que teño agora na, no chat, eh, a vista. pero, pero o rollo é, por que non falamos uns dos outros e, e deixamos de... Deixamos ese ego que temos moitas veces, non? e, e deixamos de falar de min e pasamos, tío, a ti xa te, xa te están vendo, a nós están nos vendo agora das seis persoas, bueno, seguramente dous son bots, pero eh, 13, 14 persoas, por que non falarles a esas persoas que están vendo, xa están vendo a Lobeira, xa están vendo a Noemí, creadora de, de Galego para Boomers e de, e de Media Laranxa, eh, por que non falarles de máis cousas, non? Pois pues dicir, pois pues, coño, pois, pues, eh, eu seguía a Bolboretas no Bandullo e tal, que sempre lles escribo o mesmo por Instagram, cada vez que sacan unha receita nova en Instagram, ponho lles os vídeos pacando, é que agora non edito e tal, sempre me di, é que agora cústame máis, non edito. Pero Bolboretas pero no Bandullo está en Youtube, ten unha cable de Youtube, está, está, o que pasa que sí. ten moi pouquiños vídeos por que non falar de cada canle que nos atopamos nova? Por que non pasala ao resto de comunidade de youtubeira? Ois, coñecíades isto. Coñecíades isto. Non pido que ma manden a min, pero poñela en común e que chegue ao, a, a, máis xente é que ser, posible. E que chegue ao ¿no? resto, que se dé a coñecer. Sí, si, sí, si. Sí, sí. Estaría moi guai poder facer iso. Sí, de... hai que... Eh, hai que romper o estereotipo de que non existe contido en galego para que a xente se atreva a buscalo. Di o son das ideas, di Darío e eu digo máis, hai que romper ese estereotipo de que non existe contido en galego e hai que romper tamén eh, ese medo a eh, non vou falar, eu como fago conversas, non vou falar de que Gabi G8 fai tamén conversas en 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 Twitch, non vai a ser que haxa alguén vendome que non o siga e vai a pa conversa dele en vez de quedar na miña. Sabes o que che digo? Ou non vou non vou falar de orgullo galego porque entrevistan a xente que a min me levaría a entrevistar, me levaría a vida a entrevistar e non podo chegar a ela. Enténdesme por onde vou. Entón, sí, vese eh, vexe... eh, eh, Dime, dime. É eh que non é eh que non, non non compensa, creo que é necesario no, eh que xamos compañeiros. Porque, eh, o mellor, eu grazas a X, es que, vídeo Descubriente, en tema e son tamén descubrites a min. E ao final é un agasallo que nos podemos facer entre todos. Mas, claro, superar o ego para certas persoas o mellor é, compli eh, é complicado. Hm. Dio, Fran, dio. <laughs> <laughs> no, non vou dicir nada máis. Eh, teño que dicir, o que sí que teño que dicir, agora que dixecha a palabra agasallo, teño que dicir que esta, esta muller que temos aquí con nos hoxe é a, a orgullosa gañadora dun, dun, dos pre, dun dos poucos premios que deu por agora, polo de agora, a, a Lobeira. Onde está a tallarola? Eh, teño na, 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 habitación do lado. Eh, encántame. Sí. Despois subo polas historias para que avise todo o mundo. Mais nesta casa falamos galego, encantoume. Si. Sí. Agora teñen moitas, eh, teñen moitas máis, fan moitas máis. É un artista a miña Lucía, eh. Esa aí un está super guai. Sí, se queredes coñecer a Lucía, podedes ir á páxina da CRTVG, buscar eh non lle vai molar nada que faga isto, pero podedes ir á páxina da CRTVG e eh, buscades eh Vivir aquí do domingo pasado, creo que foi, e y... e vedelo que saen a, saen unha, unha asociación de gandeiros de non sei onde que me perdoen os da asociación de gandeiros e sae tamén as lolas da cascarilla sae Lucía falando pois, da parte que leva ela que a parte bueno, todas fan bonecas pero Lucía é a que leva papéis e, e, toda a historia esta Jo, eh, é unha magua ter que dicir eh, chao pero que levamos unha hora e 43 minutos falando <laughs> Noemí E como vos galegos contra o final falando de comida, vese que hai fame de por esos pastéis. Como, como, ten que ser. Deben, deben de estar a agardar xa por ti ali na, na mesa. Entón, non xente entreteño máis. Moitísimas, moitísimas grazas por pasar polo directo. Touche pé. Grazas a ti por me convidar. Eh? Aí está. A verdade que foi un prazer. <laughs> Eh, queda esa luba, queda esa luba tendida. Ah, eh mira, xa colgou, xa colgou aquí o o o Darío que efectividade, chico. Xa colgou o Darío o o a ligazón da da CertuVG, copiade o Gardadio, eh? Para ver a a miña Lucía contra a parte a metade final. Eh, digo, queda esa luba que recolliche para para un patiño en Twitch, que é moito máis moito máis trapalleiro o o patiño en Twitch. Agora que veixo aquí o Madialevo, eh, temos que falar Madialevo para ter unha conversa tamén aí para febreiro ou por aí, que é cando teño datas, xa non teño datas antes. <risas> <risas> e máis coa profa tamén teño que falar, pero xa falo polo WhatsApp, que teño WhatsApp que xa estuvo na Lobeira comendo o churrasco da Lobeira. Eh, o resto, non te me vayas Noemi, o resto, como digo sempre, grazas por chegar ata aquí, grazas polo voso tempo, polos vosos comentarios, e vémonos noutra e apertas. E a máxia, a máxia do audiovisual levanos agora a dicirvos eh, a quen lle facemos a raíz. Temos aquí a 17 espectadores, Vou lle dar aquí a iniciar raíz e dinos que está a CRTVG, Ciencia e tal, Clan Kirfez e en Xebre Gamer. E hoxe, porque estuvo por aquí o Fedello, vou, vamos a facer a Clan Kirfez. Acabouse. Uh -huh. Non se hable máis. Pareceme ben. Entón, imos a facer a, a, a Oquirtas, que está aí a tope xogos. Vou iniciar a raíz. E xa lle mandades unha aperta de parte de Fran da Lobeira e de Noemí García, A de media larancha, a de galego para boomers, a mestra que todos quereríamos tertido no se ve y Imos palo. Y a ver si entra la historia. Ahí vamos. por pues listo. Imos ahora a cortar. Abur. Chao.